do final da tempada, unha tempada ilusionante que se cumpriron os objetivos que estaban marcados a nivel interno do club, que era volver a disputar un playoff. O club disputou o playoff, loitou-nos todo o final, pero non se pudo pasar esta vez de primeira ronda contra un club deportivo Arteixo que con moi poucas ocasións fixe moito daño. Nada, quero que me comentes un pouco como viches ti esta mitad de tempada, porque viñeses no mercado de invernal, e fala un pouco de todo o tema. Bueno, eu a verdade é que sí que é certo que cando cheguei aquí pois viña que a ilusión de poder xogar outro playoff. O equipo, pois non lle estaban salindo as cousas, estaba xogando ben e tal, pero non lle salían os resultados e nada, sí que é verdade que despois no tema do playoff pois foi un chasco bastante grande, porque creo que todos tiñamos na cabeza que a eliminatoria co Arteixo tiñamos que haber pasado, porque, vendo sobre todo o partido aquí que pudemos sacar un resultado super amplio e fomos alá perdendo, non nos valía o empate tampouco, que foi o que pasou despois na prórroga. E nada, a verdade é que, sí, cumpleuse un pouco o obxectivo marcado, que era non sufrir, e, si podíamos facer playoff perfecto, pero quedouche esa espiniña que creo que nese partido ou nese eliminatoria, pois fomos claros merecedores de pasar e non o conseguimos. Xa falando un pouco da vindeira tempada, o obxectivo está claro, que é volver a lutar polo máximo. Ahora, máis que a marcha do Orosa e o Compos, queda unha liga onde o Estradense é un dos candidatos a ganala, levo demostrando por resultados durante estas tempadas, e o obxectivo está claro, é loitar por todo. Sí, a verdade é que fomos, creo que co Villalbés, o único equipo que nestas dúas últimas temporadas nos metemos no playoff. Claro, indicativo de que se están facendo as cousas ben e de que hai que aspirar ao máximo, e como dis ti, ao final non hai agora mesmo un transatlántico como podía ser o Arosa ou Compostela, que era un ano pasado. Entonces creo que debemos aspirar ao máximo hasta onde nos dé, temos que pelear unha liga que, en caso de que non nos dé para conseguila e poder xogar outro playoff, sería increíble, pero pouco a pouco, pero sabendo que é un ano super bonito e onde podemos conseguir algo que levamos peleando estes últimos anos. A nivel personal, para ti un ascenso a segunda ref sería como un culmen na túa carreira deportiva? Sí que é certo que eu desde que cheguei á Estrada, cando cheguei eu viña de Lugo, non pasei a miña mellor época, ao contrario, creo que foi a peor época futbolística que pasei. Entonces cheguei aquí e recuperei esa ilusión por volver a xogar ao fútbol, por volver a estar metido no que máis me gusta, e o cariño que lle teño, sempre o dixen, eu creo que síntome un estradense máis, e o cariño que lle teño á Estrada, pois creo que sería un broche perfecto para todos poder conseguir o ascenso. Non sei se está seguido o mercado de verano, se está prácticamente a plantilla cerrada. Como ves a incorporación dos teus novos compañeiros? Pois a verdade é que estáme gustando moito, como se está configurando a plantilla. A varios deles, xa os conozco, de xogar contra eles e tal. Creo que o clube está apostando por xente super xoven, xente con fame, xente con ganas de dar o máximo. Pois temos o caso de Seijo, que ven do Arosa, que me imagino que o que quererá facer é facer un ano super bo aquí para poder volver a segunda ref co Arosa, e ao final pois xente como Arracho, Mati, pois son xente xoven que quererán aspirar ao máximo e que virán con fame para entre todos poder lograr o que queremos. Xa para rematar, marchou moitos xogadores, entre eles un que leva moitos encontros, que é Óscar. Falaos un pouco das que viches. Sí que é certo que algún dos que marchou, pois estuve un pouco tempo con eles, como pode ser Gerard, Ian, Padín, esta xente, pero sobre todo Brais Vidal e Óscar, pois son xente que lle teño moitísimo cariño, porque botei moitos anos con eles. Son dos xogadores que, xunto con outros compañeiros, conseguimos 3 playoffs que son os que levan o Estradense en toda a súa historia. Entonces, creo que lle temos que ter unha admiración e un respeto enorme, porque ao final eles tamén conseguiron o que está a conseguir o club ahora mismo, que é mirar hacia arriba.